A agradecervos en primeiro lugar a paciencia que tiveste de onte as que vos tocou estar no grupo, no Parlamento, estivestes pendentes da xuntanza do grupo parlamentario, darvos grazas por estar cubrindo e facendo o vosso traballo con tanta educación e paciencia, disculparnos polas partes que non puidemos entendervos como eu propio para que fagades o voso traballo e tamén pola paciencia amosada e que, que nos respetamos o voso traballo e que esperemos facilitárvolo na mellor medida a partir de agora, aínda pois nós incluso facendo mellor que o que ás veces dentro das situacións que temos os políticos e políticas das nosas xuntanzas e demais, e que vos tendes dereito a informar, pois que sexamos capaces de coordinarnos e facilitarnos a nosa labor uns ás outras. Nos queremos empezar a rolda de prensa con un par de asuntos que nos parecen fundamentais e que foron nova hoxe. Por unha banda, a denuncia do Ministerio Fiscal, da Fiscalía, á Xunta de Galicia pola morte dunha muller nos pasillos de emerxencias do Hospital Clínico de Santiago de Compostela. O Ministerio Fiscal fai esta demanda á Xunta, a Administración Galega, porque ve indicios de delito no falecemento desta paciente en urxencias cando tiña que ser atendida. A nós parecenos gravísimo este feito, esta denuncia. Escoitamos nos medios de comunicación e pudemos ler como unha representante médica de urxencias de Santiago e de representante de CES Omega que esta é unha situación que é intolerable, que viñan denunciando, que é a terceira muller falecida nos pasillos do Chus nos últimos anos, o sea que non é un caso aillado do que tiña coñecemento a Xunta de Galicia, e nos parece gravísimo este desleixo, esta falta de responsabilidade política e de humanidade tanto do señor Almuíña, o conselleiro de Sanidade, que estaba coñecedor desta situación, e, por suposto, do señor Feijóo. Isto non ven máis que evidenciar que cando se fan denuncias sobre o estado da sanidade e a xestión da sanidade, pois non son denuncias baleiras, nin demagóxicas, nin partidistas, sino que é unha triste realidade que están sufrindo os galegos e galegas e que vai un pouco a evidenciar de maneira triste e dolorosa pois estas movilizacións con respecto ás súas legislacións e líneas políticas que sufrimos cada unha de nós. Tamén coñecemos, ao mesmo tempo, cando isto xa sería un motivo suficiente para pedir explicacións e para pedir a comparecencia do conselleiro no Parlamento e ante os medios de comunicación e a cidadanía, e poderíamos pedir a súa dimisión directamente, porque ademais sabemos que ahora o Partido Popular ten como línea política estrela pedir dimisións a diestro e siniestro, e como están tan preocupados pola enteireza do sistema público, do sistema honesto e honrado de representación democrático, tanto institucional como executivo, para os galegos e galegas, lles instamos a que se apliquen o conto, e ademais de pedir dimisións para a oposición, como eu sufrín no meu caso, que empecen a mirar nas súas filas, ademais de fijarse na ortografía dos tweets, ou se hai faltos de ortografía ou non, ou se realmente denunciamos cousas tan insensatas, que realmente a realidade é que hai xente morrendo nas urxencias e que a Fiscalía denuncia a morte de mulleres por neglixencias da Administración galega. Tamén nos enteramos, o cal nos deixa pasmadas, e queremos sumar a esa mesma petición de explicacións e de comparecencias antes de pedir a dimisión, que é lexítima en política, de outro feito que nos parece gravísimo e non as tonterías que suelen denunciar o Partido Popular, que é que Sanidade, o Ministerio de Sanidade, neste caso do goberno de M. Rajoy, pois ficha a un alto cargo de Feijóo, do señor A. Feijóo, que está imputada, ni máis ni menos, é unha das dúas imputadas por homicidio ao retrasar fármacos da hepatitis C e que provocou a morte de 6 persoas, que está sendo investigada a día de hoxe Carolina González Criado, e repetimos, non por unha tontería, non por algo que non este denunciado na policía, sino que hai unha causa aberta, e que se fala da neglixencia de morte de 6 persoas por retrasar o que sería a receta de fármacos por razóns orzamentarias. Os superxestores que se dedicaran a traballar porque os seus corruptos e os seus cargos tanto institucionais de goberno como do seu partido, tamén Galicia, Pablo Crespo, Ángel Piñeiro e toda esta
bueno, pois todo este desfile de corruptos ou presuntos corruptos se dedicaran a perseguilos e a que devolveran todo o que roubaron, en vez de facer os seus apaños cas empresas para que despois financien as súas campañas electorais presuntamente, claro, pero xa sabemos todos o que significa presuntamente, para que despois concorran dopados ás eleccións nas nosas opinións, para despois a que en peito as maiorías absolutas lle pedimos responsabilidade e polo menos que teñan un pouco de decencia, que teñan un pouco de decencia, de pudor, e que polo menos que expliquen o que están facendo, que se corten un pouco, e sobre todo cando fan oposición a oposición, e que sean responsables e dignos dos galegos e galegas. Nos parece escandaloso que de 2 altos cargos imputados por retrasar medicación a persoas que se estaban debatendo entre a vida e a morte, repetimos, por supostas razóns orzamentarias, cos problemas que teñen de xestión e de corrupción nas súas filas, pois nos parece que se premie a unha das imputadas, que se premie con un ascenso a nivel estatal do goberno do Ministerio de Sanidade, con Dolores Monserrat, para que se encargue un estudo relacionado ca área de medicamentos, co que pasou ca medicación de hepatitis C. Cando morreron 6 personas por non dar a medicación, lle encarga un estudo sobre a área de medicamentos antes de facela subdirectora xeral de farmacia. Isto, se non fora algo tan grave e tan doloroso, podía ser unha coña. Pero non é ningunha broma, non é ningunha coña. Mellor para o señor Feijóo e para o señor Muiña estos son coñas, ou para o señor M. Rajoy. Pero isto é a vida da xente, a vida da cidadanía. A vida da cidadanía nun dos servizos universais que ninguén pon en dúbida que ninguén debe morrer por unha falta dun medicamento. É inhumano. Entón, nos queremos deixar claro que nos parece moi ben facer oposición. Nos non entendemos facer oposición a oposición, non entendemos pedir dimisións alegremente para dañar e desgastar a oposición, aínda que nós sí que non temos ningún problema en dar as explicacións debidas e pedir disculpas se en algo estamos facendo dano á imaxe que podamos ter diante da cidadanía por estar nunha situación tan dramática. Esperamos que o señor Feijóo, o señor Almuíña e todo o partido imputado pois esa tan éticos, tan morais, e que utilicen a mesma forza e esa ética sin límites, e esa indignación que amosaron estes días e fai un ano, para dar explicacións do que tamén importa como goberno, sobre a morte destas persoas e tamén sobre as responsabilidades dos seus altos cargos, do conselleiro, do señor Feijóo, e por que se ascende a unha señora que está sendo investigada por un caso de 6 mortes por non prescribir medicamentos, para premiala cun ascenso a nivel estatal, para tamén xestionar unha subdirección xeral de farmacia. Nos parece escandaloso, absolutamente escandaloso. Así que emplazamos ao señor Almuña e ao señor Feijóo que nos den explicacións ante a cidadanía e no Parlamento. Eso Podemos Galicia teno claro cales son as cousas importantes que temos que explicar e que temos que rendir contas ante a xente. Dito isto, tamén, como o importante avanzar nos problemas da xente, queremos poñer outro tema enriba da mesa, que son o problema sobre a falta de financiación e a situación das persoas que necesitan a axuda da lei da dependencia, de presuposto en dependencia, e da situación no que está moita xente en Galicia. Porque isto é o que realmente lle importa a xente e a cidadanía, non outros asuntos que poden ser de interese relativa, pero que dende logo non marcan a xenda. A xenda marca a situación das persoas que están en situación desfavorecida, a xente que está sendo, en certo modo, víctima dos recortes, a mala xestión do Partido Popular imputado por corrupción, e iso é do que nós queremos falar. Entón, voulle dar paso a membro da Executiva, Natalia Prieto, secretaria de Medio Rural e que leva tamén a área de coordinación, e despois tamén, en último termo, temos uns datos de participación da consulta que tivemos estes días, que dará os resultados que podemos dar a secretaria de Participación, tamén membro da Executiva, Begoña Hermida, que xa coñecedes máis. Hola a todos, non sei se me escoita ben, porque Carmen ten máis voz que a min. Eu chamome Natalia, son de Chantada, son a Secretaría de Medio Rural e agora coordino as áreas programáticas de Podemos Galicia. Moitísimas gracias por vir a todos. É a primeira vez que estou nunha rolda de prensa e é moi importante para min intervir nun tema que é moi importante, moi relevante, moi importante para min porque o sufrín eu
e o sufrimos todos, Podemos Galicia, Podemos Estatal, todos os galegos e galegas estamos a pasar por estas cousas e se non as pasamos hoxe, algún día pasaremos por elas. Entón, sempre traballamos no ámbito dos coidados e da dependencia en Podemos Galicia, pero a partir desta semana que ven, pois impulsarémolo xa dun xeito máis público, como sempre. Queremos unha dignificación dos coidados e unha mellora na dependencia na Galiza. É un traballo que estamos a facer unhas mulleres e máis eu, e o conteúdo vai marcado na súa maioría por elas, que son coidadoras e traballadoras sociais, e cando digo femenino o digo realmente porque así é, porque son o 95% das persoas que traballan nos coidados, son dados do INE. Non me quero complicar cos diferentes dados de envellecemento poboacional galego, seguro que xa o sabedes, senón logo podemos falar sobre eles. O longo prazo, o índice de dependencia global está aumentando exageradamente, temos que ser previsoras frente a este problema, e ademais é un problema que non é só económico, é un problema humano e moi sensible dada a súa natureza. O PP o que consinte é que os nosos maiores dependentes se están a converter nun nicho de mercado dende fai tempo. E temos que pensar e darnos conta que evidentemente son un núcleo de postos de traballo, pero un traballo actualmente precarizado, e son postos moi necesarios porque o coidado que precisan os nosos maiores como calquer persoa son coidados de calidade. A xente que sofre a dependencia non é unha mercadoría, non é un ben perecedeiro, son persoas delicadas e sensibles en un momento na súa vida que non poden coidar de si mesmos, como nos pasará a todos. En Galicia temos a particularidade do rural galego, a súa dispersión, a falla de servizos, é un rural maior, é un rural invisible, é un rural aillado. O número de dependentes en Galicia, ou persoas con necesidades especiais, ronda as 350.000 persoas. E son dados do CSIC, e a metade destas persoas viven no rural. As persoas con discapacidade e outras dependencias que residen no rural síntense ailladas. A limitación na disponibilidade de recursos acentúa a necesidade do autocoidado, do papel da familia, de veciños de atención que atenden a estas persoas, unha atención que ten que ser asumida pola administración. Os veciños e a familia están asumindo cargas que non deberían ser súas, que son cargas da administración pública, e non derivar estes coidados a extremos da caridade. Coidados que efectivamente recaen nas mulleres das aldeas, coidados que se impoñen. Falo de que son coidados que se impoñen, que non se asumen, son coidados que asumen mulleres voluntariamente, por humanidade, en condicións de mal transporte, en vivendas rurais tradicionais non adaptadas e coa afectación no tempo das mulleres onde non poderán desenrolar a súa carreira profesional, provocando unha concatenación inxusta. Xunto con estas mulleres que traballan connosco, detectamos que a atención das persoas dependentes por parte da administración está sendo deficiente. En ningún caso cubre as necesidades básicas. As horas dos coidados de fogar que se conceden no maior dos casos, no máis óptimo, chega a ser hora e media ao día. Eso totalmente insuficiente. As residencias, por desgracia, non sempre son óptimas. Traballadoras destas corporacións, en moitos casos falamos de multinacionais, denuncian que os cursos obrigatorios de cara á súa iniciación a traballar nos coidados diverxen directamente coa realidade dos servizos que dan posteriormente no traballo, xa que por falta de tempo non interactúan cos dependentes. Só lles proporcionan a limpeza e alimento, pero non hai un trato humano, nada de conversas, porque non hai tempo, nada de atencións, nada de cariños ni mimos que se lle pode dar a un dependente. Os ratios de coidadores por dependente non se respectan, ou gallá se respectaran, porque sería por cada 5 persoas válidas habería unha coidadora, por cada 3 persoas asistidas habería unha coidadora. Moitos de vos seguramente tivechedes que ir a visitar algunha avó, algunha residencia. Non fai falla ser moi intelixente para ver e mirar todos os caróns e ver que o ratio non se cumple. O gallá na experiencia de todas e todos os galegos estes ratios foran certos.
Temos residencias e macroresidencias con amplos pasillos, gran equipamento, despachos médicos, áreas de rehabilitación, unidades sociais, baleiras de persoal. O persoal que existe está terriblemente fatigado. Non olvidemos que son traballos que causan un gran desgaste físico e emocional. O problema non son os traballadores, nin sequera a dirección de cada centro, senón a Xunta. As inspeccións e as direccións centrais das grandes multinacionais que levan anos vendo un nicho de negocio nos nosos maiores. Nos preocupan as persoas coidadoras, as persoas dependentes que teñen unha vulnerabilidade total e absoluta frente ás políticas administrativas do goberno. É obsceno que o PP chegara a crear clases sociais na dependencia. Non se trata de igualdade de dereitos a diferentes tipos de diversidade, nin funcionais nin psicolóxicas, é dicir, non ten as mesmas posibilidades de acceder a unha residencia unha persoa cunha enfermidade mental que outra que ten problemas de mobilidade que un maior. Existe unha discriminación sobre outra discriminación, é indignante. Tamén incidir que dentro das políticas da Xunta, totalmente insuficientes, fan que teñamos medo a envellecer, medo de enfermar debido ao desarraigo familiar e a comercialización dos nosos coidados. A nosa proposta é de urxente obriga. Hai que incrementar o apoio financeiro de dependencia, é necesario, e basta xa de meter medo aos nosos maiores, aos nosos dependentes, de que non hai cartos, de que non hai opcións. Basta dun relato caduco. Estamos nunha situación de emerxencia social, non é que non haxa fondos, senón que onde se gastan. Que é máis importante para nós? As persoas dependentes ou o rescate de autoestradas, os rescates bancarios, transferencias multinacionais, que é máis importante? O dereito ás pensións está blindado pola Constitución, unha Constitución que pon por bandeira o PP, que tanto respecta para algunhas cousas sí e para outras non, para soballar a cidadanía sí a respecta. E o artigo 50, que é un principio rector, que recoñecemos como esencial e necesario para a organización social e económica, ese artigo non nos interesa. Non nos interesa tamén saber que a asistencia social é unha competencia exclusiva que opón o Estatuto de Autonomía galego. Mais llevalle o Consello da Xunta poñerse a facer o seu traballo, un traballo de verdade e deixar de fuxir de responsabilidades. É cruel que o señor Feijóo nos diga en declaracións que el tamén ten unha nai que é pensionista e que cobra unha pensión pequena. O gallá, señor Feijóo, todos os nosos maiores tiveran os medios que vostede ten para coidar da súa nai. Que este ben atendida yo desexo de corazón, pero estaría ben que mirase para outros maiores que traballaron toda a súa vida e caen en residencias que ao mellor non son suficientes os coidados ou acaben morrendo sós nas súas casas, como por desgracia pasa en moitas ocasións. A lei de dependencia non se pode obviar que é xeradora de emprego. Debería deseñarse un plan para promocionar e planificar con maior rigor os servizos de dependencia. Precisamos un plan rector como se fai en outros ámbitos. E dentro del habería que considerar un plan de emprego, tanto para tramitar axudas, un convenio laboral para os coidadores e as coidadoras, para que fagan un desenvolvemento específico do seu traballo. É preciso, polo tanto, coñecer cales son as necesidades do sector. Ten que ser a administración pública a que se encargue do desenvolvemento e salvagarda dos servizos de axuda, non os veciños, non as mulleres, non as persoas maiores. Mediante contratacións públicas, temos que incrementar os recursos orzamentarios para cumplir a ansiada lei de dependencia. Boas tardes. Eu vou ser moi breve. Simplemente, como sabedes, esta semana pasada, dende o mércores ás 10 da mañá ata o domingo ás 2 da tarde, houve unha consulta á Asamblea Cidadá estatal, bueno, de todo o Estado de Podemos Galicia. Entón, quería comentarvos os resultados que temos de participación. Vale. Quería comentarvos un pouquiño os resultados de participación. A nivel Galicia se votaron 4.309 persoas, o que ven sendo un 63,74% do censo activo, co cal é un dado moi positivo.
Desglosado así un pouquiño por as sete grandes cidades, non vamos a andar concello por concello, as sete grandes cidades, a participación sería a seguinte: serían 679 persoas votaron en Vigo, 625 na Coruña, 231 en Santiago, 188 en Lugo, 174 en Ourense, 159 en Pontevedra e 149 en Ferrol. De momento esperamos ter os dados definitivos o resultado da consulta, que o que non temos esperamos ter mañá. Vos quería explicar un pouquiño por que se tarda esta vez un pouco máis do habitual en dar os datos do resultado da consulta, non? Isto ten unha explicación moi sinxela. Sabedes que nesta vez se consultaba a 3 niveis: a nivel europeo, a nivel autonómico naquelas comunidades nas que no 2019 se fai tamén eleccións autonómicas, que non é o caso de Galicia, e a nivel municipal. O retraso realmente o que o fai moi complicado é esa parte da nivel municipal, porque cada municipio é unha votación independente, cifrada e anonimizada independentemente. Hai, en total en España, hai 8.118 concellos, co cal, a ver si, non sei, para explicarme un pouquiño, recibimos datos, o sea, votacións de 3.500, non? Entón, para que os entendáis un pouquiño, é como si para cada concello esos datos cifrados se meteran nunha caixiña independente. Entón, agora o sistema ten que descifrar cada caixa individualmente para saber que se votou nun sitio ou noutro. Entón, nese senso, pois tarda casi 1 minuto, 50 segundos para ser exactos en descifrar cada unha. Por 3.500, se facedes un cálculo, pois por eso esperamos telos mañá pola tarde. En canto os teñamos, vos faremos saber. E moitas gracias. Demostra esta alta participación, que estamos moi por riba da media estatal en Galicia, que aquí hai un espírito todavía de participación e de ilusión de cara aos procesos nos cales participamos, e que é fundamental a participación, como lle decíamos, eu mesma lle dixen nas redes sociais, para que este espazo do cambio e esta ampliación do que podemos na nosa terra pois sexa posible, non? Nos basamos moito a nosa actividade política tamén na coparticipación cos cidadáns e cidadánas inscritos en Podemos. Entón, polo tanto, quero lle dar moitas gracias, porque ademais non foi fácil facer esta campaña, porque como xa sei que ides a facer preguntas agora, foron uns días complicados, convulsos, e que ademais non pudemos centrar a nosa labor nesta campaña, que era para nós tan importante, porque marca a ruta en 2019 en europeas e municipais, e ainda así, na nosa opinión, co ataque desmedido que sufrimos tamén todo o espacio do cambio estes días, os nosos inscritos e inscritas e militantes foron terriblemente responsables en situacións así, e que estuveron á altura desta consulta, o cal nos enche de tranquilidade de que sabemos que temos que estar sendo responsables e sendo pois fiéis ás cuestións que temos que seguir traballando, e que non nos marquen a xenda outros, e que non nos desorienten outros, como é o caso do Partido Popular, que está intentando sempre marcarnos a xenda e despistarnos e desorientarnos no que temos que facer, e os nosos inscritos e inscritas non ceden á presión do Partido Popular, non ceden en ningún caso. Entón, polo tanto, quero lle dar as gracias de todo o corazón como secretaria xeral, toda a executiva e tamén a dirección estatal están admirados e tremendamente agradecidos polos datos de participación de Galicia, porque están nos picos máis altos. Entón, agora, se vos parece, se queredes facer preguntas, eu responderei o que eu poida, e pouco máis que decir, e darvos as grazas por estar aquí. Sí, bueno, eu quería pedirche, hoxe como estar nova evaluación da reunión do grupo, e vou explicar porque despois de 8 horas de reunión se acaba de hacer un comunicado así, digamos, tan escuro, non? Tengo falta de horas de reunión para dar o teléfono. Non sei como se comunicado. Tivemos un debate moi fraterno e, ademais, moi responsable, ainda que poida parecer que despois de 8 horas non se deran esos termos, vos aseguro que sí. Temos moito cuidado, porque Galicia necesita esperanza e necesita alternativa política. Dende Podemos Galicia, que é onde a mí me toca falar agora,
xa dixemos que, igual que a nosa organización, aposta por frentes amplas, non por ir por libres, algo que as rupturas por un programa político oposto fomentaron a ruptura, pero sí temos claro a xenda programática e a xenda política prioritaria que nos trouxo a crear un espacio do cambio que existe en Galicia e que é fundamental para mellorar a vida dos galegos e galegas, sobre todo frente á maquinaria aplastante do Partido Popular e a súa rede caciquil e toda a súa rede de influencias. Entón, como tamén sabemos o que nos xogamos, o que nos expoñemos, e sabemos precisamente que non se poden tomar decisións, ni se poden facer posicións á lixeira, e que os espacios do cambio, como somos tan diversas, pois hai que mimalos, hai que coidalos con total fraternidade, pois temos que dar as conversas necesarias para que todos e todas saísemos desa reunión, pois polo menos ca posición que fora mellor para cada unha de nós. Non a perfección, porque cando hai tantas sensibilidades e tantas almas compoñendo este espacio do cambio, e que representa non organizacións, sino estratos da sociedade, e que ademais representa a xente, pois igual que sabemos por conflitos como no mar, e como outros sectores, como o lácteo, que non pode impoñerse unha voz única, nin se poden ir a votacións o sea, que amose unha fractura onde uns gañan e os outros perden, senón que hai que intentar a posicións que todo o mundo pois se sinta representado e que sexan representados as inquedanzas, aos principios e a ética das que estábamos ali. E iso foi o que intentamos conseguir durante esas 8 horas, porque non era unha cuestión de que uns saíran cun posicionamento gañador e outro perdedor, sino que todas gañásemos e que o espacio gañase e que os galegos e galegas gañasen. Isto é do que se trataba, de que a alternativa ao Partido Popular en Galicia, esa fronte ampla fronte ao PP, salise gañando. E, por suposto, que a unidade é complicada. Cando ti tes unha maioría absoluta que é como unha apisonadora e que exercen con total liberdade como man de ferro, é obvio que para organizacións que son dunha vertente apisonadora e que queren facer e desfacer o seu antollo non entenden desto. Nós entendemos que para crear unidade dende a fraternidade hai que falar, hai que dedicar horas e hai que realmente chegar a acordos. E para chegar a acordos hai que facelos ben e non pechar en falso. E nós consideramos que onte pechamos ben e pechamos o conflito porque había un consenso mayoritario e non había ninguén realmente en contra dos acordos mínimos que se alcanzaron. Por iso, como ese comunicado era a representación do grupo, pois trasladamos o comunicado e nadie era líder de esa posición porque era a posición de todas. En nós representando a sensibilidade dos 14, pois eu atendín como secretaria xeral, como me comprometín con vos e por un respeto ao vosso traballo, porque me parecía unha falta de respeto non polo menos falar, sobre todo porque anular a rolda de prensa das 4:30 pola xuntanza, pero realmente o acordo que tivemos é que os 14 saíamos con cohesión con respecto ao acordado de maneira mayoritaria. Perdón, non temen que este respaldo a Paula Quinteiro sexa entendido como unha defensa aos privilexios que vostedes criticaban ao chegar á política? En absoluto, porque nós estamos pendentes do que teña que pasar a nivel policial ou a nivel da xustiza, que evidentemente Paula Quinteiro que se demostrou que non ten ninguna causa aberta, nin hai ninguna denuncia hacia ela, porque ela non fixo absolutamente nada. A mí me parece privilexio, me parece esperpéntico que o que vos decía antes, que un dos altos cargos imputados por morrer 6 galegos, por non darlle un tratamento por recortes supostamente orzamentarios dun partido que goberna asolagado por corrupción, pois sexa premiada esta señora por ter o triste honor de ser unha das imputadas pola morte de 6 afectados de hepatite pola súa mala xestión e por riba para xestionar fármacos a nivel de todo o Estado. Iso é o que nos parece a nós que é un privilexio infame. Nos parece un privilexio infame. Así que os señores populares e o señor Feijóo reflexionen, por favor, que reflexionen. Que cando falamos de privilexios tan alegremente, e xa non quero meterme cas súas batallitas e viaxes de placer con narcotraficante Marcial Dorado, xa vamos a falar de cousas xa concretas, como este caso, ou como a denuncia do Ministerio Fiscal á Administración Galega e ao señor Almuíña, porque é quen a representa. Eso sí que é un privilexio, e que costa vidas. Porque costa vidas. O de Paula Quinteiro, que ela xa pideu disculpas e fixo todo o que tiña que decir, é unha anécdota ao lado da morte de xente. Non creen que poda ter coste electoral, entón?
Evidentemente, nós somos autocríticos, algo que non fai o Partido Popular, que lanza moi rápido a hacha e non mira as súas filas. Por eso estamos cos problemas orzamentarios que estamos. Estamos cos problemas de debilidade democrática e de legitimidade democrática por culpa de gobernos imputados por corrupción e que en calquer país de Europa se lle cae a cara de vergonza de ter a un señor presidente do goberno que sale nos papéis dun tesoureiro por cobrar cartos en B, o señor M. Rajoy, ou un señor que se pasea con narcotraficantes alegremente en yates pola ría e que saquen peito. Iso é o que a nos preocupa, pero non xa por unha cuestión electoral, é unha cuestión de ética. É unha cuestión de ética, e nos parece escandaloso. Está moi ben que todos podamos expresar libremente as nosas opinións, pero un pouco de responsabilidade, porque non estamos falando de cousas de bromas. E tampouco nos parece unha broma, xa o dixemos outro día, intentar por tacticismo político destrozarlle a vida a unha rapaza, que se puide equivocar, pero destrozarlle a vida a unha rapaza nova, moi valente, que meterse neste mundo da política é durísimo, e máis con xente que non ten ningún tipo de ética nin de principios, de machacar a unha persoa, a unha muller, sin pensar na súa familia, nos seus pais, nos seus avós, nos parece inhumano e que ten que haber líneas vermellas na política. Eso sí que debería preocuparlle ao señor Feijóo e non facer demagoxia barata cando eles son os primeiros que abusan dos seus privilexios, para empezar salarialmente, porque esa deputada é a que menos cobra do Parlamento polas donacións que fai a súa organización. Canto cobra o señor Feijóo? Dona algo para non ter que deber favores á banca e a todas as empresas que despois dopan as súas campañas electorais, presuntamente, por suposto, xa veremos que di a xustiza, e para despois facer uso das portas xiratorias e para pasearse con señores de mala reputación polas rías galegas, e para irse pegando festíns á costa desas empresas que os financian. Eso sí que son privilexios, Paula Quinteiro dona o seu salario, é a que menos cobra de todos nós, e ademais, aínda parte do seu salario vai para facer actividades en asociacións e colectivos e plataformas que defenden un modelo non que lle fan a oposición ao Partido Popular, como di algún diputado alegremente, que defenden o mismo modelo de país e de xustiza social que defendemos nós. Por suposto que está en oposición co que fai o Partido Popular imputado. Eso é a verdadeira realidade. Eses son os privilexios dos cales non quere falar o Partido Popular e dos seus aforados protegidos por casos de corrupción. Porque eso é moito peor que o que están denunciando, que falen dos aforados que se protexen para non dar contas á xustiza e devolver o que roubaron. Falemos deses privilexios. Sí, eu quería preguntarche desde ese punto de vista, a que crees que se debe a petición do Consello das Mareas, ese espacio de fraternidade, de que Paula entregase a súa acta, e si se defraudou a postura de Villares nun primeiro momento favorable a esa posición, e que despois se abstidera. Eu non teño moito que valorar con respecto que foi un órgano político do cal Podemos non forma parte, sinceramente. Eu respeto, pois é unha posición política, o que di no comunicado, non teño moito máis que decir. Do que teño que dar conta, do que os podo falar, é do grupo parlamentario, que é autónomo, como vistedes que di o comunicado, e aí é onde fixen as deliberacións e as opinións que teño que dar, e para nós é fundamental a unidade do grupo, que o grupo siga unido ata final de legislatura, para nós é unha prioridade. Non se transgredeu por parte de Paula Quinteiro ningún principio ético, ningún do código ético. Por eso en Podemos se iniciaron as cuestións que se tiñan que iniciar a través da Secretaría de Organización, e observamos que Paula non transgredeu ningún principio ético, e polo tanto nós o que temos que facer é xestionar as cousas internamente e a línea da nosa organización. E no grupo parlamentario pois hai un consenso, e para nós é o fundamental a salvagarda do grupo, a unidade do grupo, e que a nosa acción política está intocable. Pois o mesmo, me remito ao grupo. Teño dos preguntas. Unha primeira que ten que ver, porque non o sei, por eso pregunto, o tema da votación. É concello a concello a decisión? É dicir, cada concello é autónomo a hora da decisión? E a segunda pregunta é se, Carmen, pensas que ten máis, que recolle mellor a sensibilidade do que é a Marea, do que é a confluencia, máis o grupo co concello? Eu o que dixen foi o que dixen outro día con respecto á última pregunta. Eu non vou entrar en cuestións de legitimidades. Eu solamente digo que no Partido Instrumental Podemos non está e que no grupo parlamentar estamos todas. Non vou entrar en nada máis. Me remito ao que dixen xa. E con respecto á consulta,
pois é evidente que vamos a intentar que Concello a Concello se exprese un pouco en función dos datos cal é a liña maioritaria que queren os inscritos do Concello para empezar a traballar en construir as candidaturas e para chegar a acordos. Entón, polo tanto, para nós é fundamental estes datos porque canta máis participación, pois máis respaldo social ten a liña de traballo. Entón, non sei ao final como vamos a poder desglosar os datos e demais, pero que está claro que as liñas de traballo que os servedes en cada un dos concellos pois van a ser un pouco resultado da consulta, porque para eso se fan, para ver que respaldo social teñen as candidaturas a nivel municipal e os proxectos que hai, polo tanto, porque Podemos vai a traballar nunhas liñas ou noutras. Vos informaremos, como sempre, con total transparencia, e sobre todo non a decisión de sí ou non, sino de cal é a preferencia dos inscritos e inscritas e como empezamos a traballar. Dende logo quedanos un camiño moi importante, de moito esforzo e de moito diálogo e de moito traballo conxunto, pero somos moi optimistas e estamos moi contentas co resultado e nos parece importantísimo e moi positivo e que temos un camiño moi esperanzador como un dos actores do espacio do cambio, seguir traballando e con moita responsabilidade e moito sentido común. Sí, teme que o apoio de Podemos a Paula Quinteiro se poda ver como un pulso da formación ou liderado de Luís Villares dentro do espacio que nestes momentos comparten que non ten nada que ver o que pasou con esa cuestión. Nos o que estábamos simplemente xestionando algo que nos parecía lóxico que había que xestionar e que o Partido Popular non nos iba a marcar a axenda. Un Partido Popular que, polo a repetir, que as actuacións que fai de premiar a xente que está investigada por as mortes de 6 persoas polas súas actuacións, pois evidentemente é a nosa axenda. É a nosa axenda. Dende logo para Podemos iso é fundamental. O resto son lecturas que a nós ni nos interesa ni vamos a entrar nelas porque aparte non son certas. Para nós o importante é facer o ético, o xusto e que nós marcamos a nosa axenda que son as necesidades e os problemas da xente. Preocupa o feito de que o grupo parlamentario se poña nunha posición contraria á executiva da conferencia, preocupa que iso dé unha imaxe de fragilidade da esquerda en xeral? Eu creo que amosa que hai debate e onde hai partidos que son absolutamente centralizados e que non permiten o debate, como o Partido Popular, pois non hai estas cuestións. Donde hai debate, hai propostas, hai pluralidade e hai unha maneira de abordar os asuntos dende a altura política. Eu creo que o que si temos claro é que sabemos a responsabilidade que temos cada unha de nós e temos que traballar en consonancia con iso. Entón, que hai un debate evidente, pero, dende logo, o grupo é autónomo para tomar as súas decisións e o Consello das Mareas tamén. Hai que respetalo, unha mostra de debates que hai e que hai que tomar como hai que tomalos, con fraternidade, entendendo que hai que falar máis e que hai que chegar a acordos sempre para poder un pouco representar a sociedade que está sufrindo moito e que é certo que temos que aprender ao millor a non enrocarnos en cuestións, por suposto, pero, dende logo, non sei que non pasamos o rodillo nin somos unha apisonadora como o PP nas nosas organizacións. Entonces, máximo respeto, sobre todo importante que gañe a cidadanía, que gañen os galegos e galegas. A nós é o que máis nos preocupa e estou segura que tanto a cada un dos integrantes do grupo parlamentario como as organizacións que participamos nese grupo parlamentario como o Consello das Mareas é a súa prioridade. Estou segura, entón, polo tanto, eso a min é o que me deixa tranquila, que a prioridade e a nosa misión é salvaguardar os problemas, as solucións aos problemas da xente en Galicia e a nosa labor de alternativa de goberno a un partido imputado por corrupción.